bueno, vamos a iniciar esta reunión que se fai de forma habitual previo a vendimia, que xa non parece ser que a vendimia non se está adiantando un pouco e bueno, o objetivo fundamental é ese, non? Que entre todos a colaboración e a coordinación das distintas administracións, Xunta de Galicia e os corpos e forzas de seguridade do Estado e as propios denominacións de origen fagamos unha serie de operativos tendentes a evitar que haxa a introducción de igual foránea nas distintas